para nós hoxe un placer ter conosco aquí a unha ex-aluna, eu diría que é unha aluna que ainda sigue pertencendo ao noso instituto, que é Sara Bernárdez Noia. Rematou aquí no ano 2008 e nestes momentos está traballando en Zurich, no Instituto de Farmacoloxía e Toxicoloxía da Universidade de Zurich, ¿no? Acaba de publicar unha investigación moi importante sobre as sinapsis, ¿no? Creo que se di así, que son perfecto. Os nodos de comunicación entre as neuronas. Xavier estudiou hoxe. Sí, no, había que preparar. Pero ese, digamos que afán investigador xa o desenvolveu aquí, porque cando fixo o bachato internacional, porque ela fixo o bachato internacional, fixo unha investigación tamén moi importante e que gañou en xoves investigadores. Si non recordo mal, era algo como o viño elixir de longa vida, ¿no? Vamos, que viño, toxicoloxía, aquí non me poñera. A verdade é que sí, ¿no? Esa investigación, xa digo, foi premio no certame de xoves investigadores e, por lo tanto, bueno, ela estudiou despois bioloxía aquí na Universidade de Santiago de Compostela, fixo o doutoramento en Madrid e agora pues, está en Zurich. A verdade é que para nós, además de un placer, un orgullo, ¿no? Contar con alumnos, ¿no? Que, bueno, que teñen tanto éxito e que, bueno, desenvolven unha actividade investigadora tan importante. Polo tanto, hoxe tedes a oportunidade de falar con ela, de preguntarlle cousas sobre, bueno, sobre o que queirades, porque ela está aberta, e por eso reunímonos aquí neste salón de claustros, que é o salón onde tomamos as decisións, onde nos reunimos o profesorado e que nos parece o sitio máis adecuado para recibir a unha exalumna tan importante. Moitas gracias, Sara. Bueno. Primeiro tamén dar as gracias ao instituto, porque a primeira cousa que fixen cando souben que se iban a publicar estes dous artigos, que agora vos explicarei un pouco máis de que se trata isto, foi decir, eu teño que enviar este email a certas persoas. Estas persoas estaban aquí. E eso, que teña... Mira, casi se me saltan as lágrimas porque me foi moi grande ilusión decilo. Que eso, que é moi importante, todas as etapas da vosa vida e o que este instituto vos pode aportar é moitísimo. Porque non, estudiar non é solamente estar en frente dos libros, estudiar e vivir, estudiar son todas esas actividades que facedes aquí e que tedes a gran sorte de poder disfrutar. E sin máis, pois eso, Xavier xa me introduciu un pouquiño, non dixo que era unha chorona, son unha chorona. E un pouco quería preguntarvos a vos, pensei que iba a ser unha cousa moi pequeniña e de repente estamos aquí nesta supersala, pero ten razón Xavier, que o tamaño non importa, que tampouco importa tanto a relevancia do xornal onde temos publicados estes dous artículos onde eu participei, porque realmente, pois para os que lle gusta a moda, publiquei en Vogue, e para os que lle gusta, pois non sei, a computación, a ver, algún interesado en ordenadores. Non vou a señalar, porque podo señalar a alguén. Ti? A ver, unha revista punteira. Non coñeces algunha páxina web, algún link? Bueno, pois digamos que é o top 10, pero como vos quería, o que vos comentaba, a talla non importa. O que importa é que o que faz, que che guste, e que o fagas con cabeza, que o fagas con sentido e que disfrutedes. Entonces, que preferides? Que vos conte o que estou facendo no laboratorio todos os días, que vos conte por que estou facendo o que estou facendo, que vos conte, bueno, que me preguntedes, Sara, eu quero chegar a isto, cal crees que é a mellor opción? Ou, sí, o que queirades, vamos a, o primeiro voluntario que me diga, pois eu quero isto. Quero que me contes isto, Sara, ou quero preguntarche isto. Sí. Pois eu che quería preguntar,
¿Por qué decidisteis volver? ¿Por qué decidisteis volver al instituto para hacer esta charla con nosco? Pois un pouco é a resposta que che dera, que che dei antes. Eu tan pronto souben que tiña esta boa nova que comunicar, había certas persoas ou grupos de persoas que se me viñeron á cabeza. Foi como unha avalancha. E un deses grupos foi o instituto. As razóns, pois os que vos dixen antes, que para min o que te define como persoa non é solamente ti, sino que tamén son todas as cousas que te rodean, todas as cousas que te aportan, e que é independente da materia na que estés falando, do contexto, digamos, por exemplo. Eu traballo en ciencia, pero podo vos decir que aprecio tantísimo a Charo, que foi a miña profesora de Bioloxía, como os meus profesores de Arte, como os meus profesores de Tecnoloxía, como os meus profesores de Matemáticas. Ningún aportou máis ou menos, diría eu, para o traballo que estou facendo actualmente, que é Bioloxía pura e dura. Falábamos antes con Paco e con Mourinho, etc. Que Sara foi unha aluna extraordinaria, que foi excelente, moi querida por todos os profesores. E unha das cousas que máis me sorprendeu a mí cando escolleu a carreira, porque en aquel momento os mellores alumnos pois normalmente escolleu que iban a medicina. E dixo, é como Sara irá a Bioloxía. E agora sei os motivos, pero quero que nos expliques un poquinho ese motivo. Cando fuche estudiar Bioloxía e non medicina, que en principio, pois, medicina, pois, especialmente naquele momento, hoxe tamén, pois, tiñan, pois, unha seguridade, diríamos, profesional, que en Bioloxía, pois, non había tanto. Pero, por eso, quero que se nos podes explicar especialmente os alumnos que temos aquí, do bacharelato STEM, que vai de investigación, por tanto, creo que ten algo que ver con ti. Sí, claro que sí. Pois, a ver, eu creo que non hai decisións nin correctas nin incorrectas. E entón, nun momento onde tens que tomar unha decisión así, non era que non me disgustase a medicina. A mí, de feito, gustame a medicina e fago investigación sobre algo, sobre biomedicina. Pero eu sabía que había certas posturas no que é a profesión dun médico que me iban a ser moi duras, e iso foi puramente unha decisión casi puramente egoísta. Ao momento de estudiar, as diferencias no que son as materias, que a min encantábame estudiar, eu disfrutaba, para mi non era un problema, sabía que estudiar biofísica en bioloxía e biofísica en medicina iba a ser o mismo, que estudiar anatomía comparada de humanos ou anatomía comparada de animais iba a ser similar. Entón, que é o que me motivou a cambiar? É que tamén podes ser un médico investigador. Me gustaba a investigación moito. A mí o que me preocupaba era o sufrimento que me podía acarrear simplemente ser un médico e volver a casa e non poder desconectar. Entón, foi un pouco unha decisión egoísta en ese sentido. Tamén teño que decir que son un pouco, como se di, terca. Bueno, sí, vou sempre a contracorriente. Se uns din A, eu digo B. Pero iso é tamén algo que vai moito ca personalidade. E tamén foi unha persona que nunca lle dei importancia a seguridade no futuro. Entón, non quero decir que isto seja opción para todos, porque hai personas para todos, hai personas as que lle gusta traballar de caixeiro de supermercado, eu estaría completamente feliz de traballar de caixeiro de supermercado se é o que realmente aspiro na vida. Se o que eu aspiro na vida é a ter un traballo de 8 horas que me permita chegar a casa e disfrutar das miñas outras 8 horas para min, para a miña familia, para os meus amigos. Eso non quere decir que esta caixeira do supermercado seja menos inteligente que a min. Para nada. Simplemente é unha maneira diferente de disfrutar a vida. Comentábamos antes, preguntábame, pero ti te veches que traballar moitas horas. Pois sí, sí que traballei moitas horas, pero
como traballo esas horas? Eu son unha persona que é moi flexible, necesito flexibilidade. Eu, se non fago o que me apetece facer un pouco, non son productiva. Pois eu hai días que traballo 2 horas, e que digo, marcho porque non fago nada. E marcho, non fago nada máis que 2 horas. E despois outro día que o mellor estou 10 horas, e pasouseme o tempo voando. Entonces estou 10, e 12, e 13, e 14, pero sei que eso pois se vai a compensar en outro momento. Entonces eu o que digo sempre é que sigades un pouco o vosso instinto e que disfrutedes de cada momento e que cando tomedes as decisións pensedes que esa decisión é a correcta. E se non, sempre hai tempo de cambiar. Sempre hai tempo de cambiar. Non hai decisións malas. Porque unha decisión que non é a que encaixa contigo é o que te move a tomar a decisión que vai a encaixar contigo mañán. Eu por cambiar un poquinho o texto e facer un pouco a aproveitar a túa cuestión didáctica sobre máis científico. A miña pregunta é, eu xa son maior, as miñas neuronas están cansadas. Si entendime en esa idea, creo que ti estás investigando como se interpone. Así, brevísimamente, ¿podo facer algo para conectarlas mellor? Pues, a ver, non estamos estudiando ningún proceso a nivel de desenvolvemento. Entonces simplemente estudiamos individuos na idade adulta. Entonces non podemos decir nada de como é a progresión da conexión neuronal, e o que podería falarche sería de pois todo o que tamén vos podedes ler en xornais, en revistas de divulgación científica sobre o deterioro da comunicación neuronal. Pero a túa pregunta levame a falar un pouco do que eu estiven facendo, que é investigar cales son as moléculas que compoñen as sinapses. Entón, as neuronas teñen diferentes maneiras de comunicarse, mediante sinapses químicas e mediante sinapses tamén mediante comunicación eléctrica. Pois nos enfocámonos en como as sinapses químicas están formadas, como os compoñentes, o compoñente que fala e o compoñente que responde, a pre e a postsinapses, están compostas. Ben, as neuronas, como sabedes, non son células redondiñas, son células que son moi polarizadas, teñen un soma e despois teñen unhas proyeccións moi longas. No soma está o núcleo, e no núcleo está o ADN. Este ADN transcríbese en RNA, e o RNA é traducido en proteínas. E isto, en xeral, ocurre no soma, vale? Pero, entón como facemos para compoñer as sinapsis que a veces están tan longas? Imaginad esta sinapsis que ten o soma aquí e que viaxa o axón, bueno, a dendrita todo ao longo hasta a punta do vosso dedo. Como fai para enviar proteínas dunha maneira eficiente a esta punta? Pois a cuestión é que non só envía proteínas, tamén envía os mRNAs, os mensaxes. Envía as mensaxes hasta a punta do dedo e estes mensaxes ali, exclusivamente en células tan bonitas como as neuronas, pode traducirse en proteínas tamén. Entón, como facemos que a neurona sexa eficiente? Pois poñéndolle un reloxo que lle diga o tempo no que ten que vivir esta neurona. E isto, que ventaxe lle trae? Pois se son as 2 da tarde e as 2:30, vou a ter que pensar, bueno, que facer certa tarea neuronal, eu vou enviar todos os mensaxes a donde esta función ten que ocorrer, pero non as 2:30, vou nos enviar as 2. E así, as 2:30, a mensaxe está ali para que poida ser traducido en unha proteína, e esta proteína é a que vai a facer a función. E esta proteína non só ten que estar ali, tamén ten que activarse. E esta activación ocorre por exemplo, mecanismos de fosforilación. Entón temos un reloxo interno na célula
que vai enviar unha mensaxe. E envía a mensaxe ás dúas para unha función que vai a ocorrer ás dúas e media. E ás dúas e media, a mensaxe vai a traducirse nunha proteína. E esta proteína vai a fosforilarse e vai a activarse. E ás dúas e media, pam, actúa. Sistema perfecto. Porque imaginadevos que a proteína se ten que o mensaxe está no soma, que despois ten que traducirse, que ten que transportarse, pero vaya lío de horarios, vaya lío de transporte, pois esta é a maneira na que o sistema neuronal se fai moito máis eficiente. E agora eu falei vos dun reloxo que está enviando sinais para poñer unha mensaxe no sitio adecuado con un pouco de anticipación. Pero cal é a sinal que fai que esta mensaxe se convirta en proteína e que esta proteína sexa activa? Pois é a nosa propia actividade. Entonces, nos estamos vendo a interrelación entre os ritmos circadianos, que son estes reloxes internos, co ciclo de sono e vixilia. Entón, que pasa polo día? Que experimentades polo día? Tedes que memorizar, as vosas neuronas teñen que estar comunicándose continuamente, bueno, pois en avance a esa necesidade, antes de que vos despertedes, as vosas sinapsis van a acumular todas as mensaxes para todas as funcións que tedes que realizar durante o día. E agora chega o día e memorizades e entón estas mensaxes vanse traducir en proteínas e estas proteínas van a facer que vos poidades memorizar. Que pasa pola noite? Hai teorías que din que pola noite dormimos, teorías porque hai algúns que non durmen aparentemente. E cando dormimos ocurren uns procesos celulares tamén moi interesantes. As células teñen que renovarse, teñen que recuperarse de toda a oxidación que ocurriu durante o día por todo o estrés, e moitos procesos de consolidación de memoria están ocurrindo. Son unhas funcións diferentes. Pois as mensaxes para todas estas funcións acumúlanse pola noite, xusto antes de que caia o sol. E cando imos a dormir, empezan os procesos de sono, as neuronas empezan a sincronizarse nunha maneira moi, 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 moi bonita e que é un indicativo de que todos estes procesos están ocurrindo. E esta é a sinal para que as proteínas destas funcións se traduzcan, se fosforilen e se activen. Que pasa cando non dormimos, pero as mensaxes están aí? Vanse producir esas proteínas? No. Vanse facer esas cumplir esas funcións? No. Que vai pasar? Primeiro, que as túas neuronas van acumular unha de reactivos de oxígeno que non vos imaginades. Que as vosas células non van a producir os bloques necesarios para recuperarse, vamos, nada. E o oposto polo día. Si vos ides a interferir coa vosa actividade diaria, si vos ides a dormir de día, si vos ides a non estar o suficientemente activos de día, ou si estades demasiado estresados de día, as proteínas, para que as vosas neuronas estén completamente funcionales e recibindo e enviando mensaxes, pois tampouco van a ocurrir por moito mensaxe que teñamos aí. E esa é un pouco a base. Si isto ten algo que ver coa degeneración que ocorre ao longo da vida, coa degeneración da rapidez neuronal, que por certo, Paco, eu non penso que ti estés en esa fase todavía ainda, dito sexa, pois non o sabemos, pero non sería unha mala idea de ver si realmente o avance da idade vai a ter o mesmo efecto na producción e na activación destas proteínas, igual que a alteración dos ritmos de sono e vixilia o teño. Pois non o sei. Preguntas? Venga, Xoni, sí. Sí, estabas así movéndote. No, bueno, qué pena.
non ten que ser por, sobre ciencia. ¿Quién está haciendo alguna monografía por aquí de biología? ¿Y de qué? ¿Qué estás viendo? Estoy mirando las bacterias que crecen en área en comparación con su microplástico. ¡Ajá! Interesantísimo. Para ver si hay los mismos biofilms en área que en los microplásticos se puede mantener a un mismo ecosistema sin enterarse. Ajá. ¿Qué, o sea, qué te movió a hacer a mirar este tema? Pues vi en una revista un trabajo de un japonés. Después, hasta una playa, pues vese bastantes. Parece bastante interesante o feito de que co crecemento de aumento de microplásticos se pode alterar todo o ecosistema ou se non realmente se non afecta tanto. Sí, no, é super interesante e moi triste, ademais. O ano pasado, justamente, alá en Zurich, temos un festival de cine que é un Global Eco Film Festival, e houve unha proxección dunha película que me puxo os pelos de punta, realmente, sobre todo o tema este de microplásticos, de acumulación en sistemas, en organismos vivos, era tremendo. Medían as cantidades de microplásticos no sistema digestivo de peixes e de aves, era descomunal. Pero bueno, falando, o sea, facendo un link un pouco co que comentaches, pois eu tamén un pouco decidín que quería estudiar os ritmos circadianos por ler tamén. Cando rematei o meu máster en Madrid, era un máster en biomedicina, o meu traballo estaba relacionado con proteínas de estrés celular, estaba moi relacionado con temas de metabolismo de carbohidratos e do balance de carbohidratos e de grasas, bueno, era un tema metabólico. E eu sabía que de alguna maneira, pues, que me gustaba a investigación, pero en ese momento, pues no, foi, digamos que esas decisións incorrectas, porque non era o que me apasionaba. Eu decía, no, eu non quero estudiar ninguna enfermedad, eu o cáncer teñolle moito respeto e valoro moitísimo os esforzos que se fan, pero non era algo que me dixese, eu quero facer isto. Eu quería investigar algo para estar ben, non para curar o que estaba mal. E decía, pues naquel momento, ahora parece que hai moitísima información sobre eso, pero cando eu empecé a facer o doutorado, non era un tema tan común, todo mundo estaba preocupado en curar, ninguén estaba preocupado en estar ben. Ahora todos estamos preocupados máis en estar ben que en curar. Naquel momento non. E que fixen? Estudiar en frente do ordenador, como? Lendo ciencia e isto e isto e isto e pasaban cousas e decían e dormir, e ritmos circadianos e que bonito, que jet lag social, pois así tamén me veu a min a idea de empezar a estudiar, a entrar neste mundo dos ritmos circadianos. Por eso vos animo a que igualmente que coller o libro de bioloxía para estudiar para o examen de mañán, si realmente tedes cuestións de que vou a facer e non atopo, non vexo o meu camiño, porque o mellor necesitades estudiar para iso, necesitades dedicarlle tempo, necesitades sentarvos, e prometovos que as primeiras horas van a ser tan duras como o proceso de memorización, pero despois vai a ser tan divertido, porque unha vez que empezas a ler sobre o que che gusta, o tempo voa. Así que motivo, bueno, como se di en college, ¿sí? Motivar, ay, que se me confunden os idiomas ahora. Bueno, sí, motivo vos a todos para que leades sobre cousas profesionais, pero que non teñen que ver con estudiar, sino con que vos enchan por dentro. Preguntas. Podo seguir preguntando, xa vedes que non. A
ver, vou a seguir, vou a pensar que pode ser interesante, de que pode ser interesante falar. Quenes de vos se queren quedar en Santiago para sempre, para sempre, para sempre? Perfectamente respetable. E quenes de vos non? Ui, vaya migra, vaya fuga de cerebros, Dios mío. Vale, e as razóns? Os que se queren quedar, ti por que te queres quedar? Yo por donde quiero tirar, químico, aquí Universidad de Santiago, ha dejado bastante de boa, la Facultad de Química, tengo bastante boa valoración, no me hizo ningún motivo tampoco para ir a otro sitio, estoy cómodo viviendo aquí, tampoco puedo ir a otro sitio ahora mismo, ¿no? Pero se estuvo cómodo porque tenía uso. Vale. E quen está na posición oposta? Quen ten tamén aquí unha boa universidade, pero que non está cómodo? Que lle apetece explorar? Hai alguén? Que levanten a man. Os que teñen aquí unha boa facultade, pero que... Quen quere facer física? Vale, unha boa facultade. Estás moi moi cómoda en Santiago. Sí. Sí. Pero non quero quedarme aquí toda a vida definitivamente. Ai, por qué? Paísme pequena. Unha razón. Pero xa temos dous casos. Quen ten a mellor decisión? Cal é a mellor decisión? Para él a súa, probablemente, para ti a túa. Sí. E quen está na situación oposta? Que ten unha carreira que non vale para nada aquí, que é maravillosa fora, pero que está super comodísimo en Santiago, que non se quere ir de aquí nunca, nunca na vida, porque esta ciudad é maravillosa. Que estou de acordo, Quen quere facer algo relacionado con económicas? Non son unha experta en economía, pero hai facultades de economía brillantes polo mundo adiante que se comen a Santiago. E estás moi contento en Santiago? Non soporto máis. Non? Bueno, pois aquí temos o mix completo. Bueno, o que quero decir con isto é que tampouco vos preocupedes por a calidade da facultade onde estedes facendo os vosos estudios vai influenciar, desde logo. Pero o que máis influencia é a vosa propia motivación. Eu fixen Bioloxía en Santiago. Bioloxía en Santiago non era a mellor facultade de Bioloxía do mundo. E podo vos decir que se contan as personas no mundo que ca miña edad tuveron a sorte de chegar a donde eu cheguei. E non digo, eu non son brillante. E a carreira non foi a mellor. Pero o que vos podo decir tamén é que a pasión que vexo en min non a vexo en moita xente. Así que tede pasión polo que facedes. Mostrade pasión. E se vas a mellor carreira, pero non estás a gusto, non ten sentido. Si vas a facer a carreira en Santiago porque está fácil, porque é barato, porque non tens que... Pero non estás a gusto, non. Loita por conseguir o que queres. E por estar feliz, e por ter pasión, e cando estás traballando, poder mostrar esa pasión. Eso é o que vos vai levar ao éxito. E se non é con unha publicación en Science, ou con dúas, é con simplemente estar feliz. Porque eu hasta que os ouven, era igualmente feliz que agora. Dime, querías preguntar? Ah, non. Non sei como vimos de tempo. Unha. Unha? Ai, venga. Non é de ciencia, senón é do meu porvir. Vale. Como podes non? Lo voy a decir en castellano, porque solo hablar castellano y si no me voy a trabar. Non pasa nada, eu son bilingüe. Como eres capaz de saber lo que realmente quieres hacer? Porque yo no tenía absolutamente nada claro y me gustan las ciencias y me metí por sociales, la gente me llama de letras y me ves aquí en esta charla contigo. Yo no tengo nada claro y no sé cómo puedes llegar a saberlo.
Como lo llegaste a saber tú? Bueno, o estadio de hoxe, sempre digo, de bata de profesión, de bota de corazón. Eu penso que nunca che chega a saber, igual que non hai decisións correctas para que decisión teño que tomar, pois o mellor gustache a bioloxía, pero tamén che gustan as ciencias sociais, e non está reñido con que a túa profesión sea as ciencias sociais e despois o teu tempo libre sea a bioloxía. Eu disfruto facendo o traballo que fago e disfruto coa arquitectura, por exemplo. Pois dime, tío, que se parecen. Hai veces que digo, se tivese estudiado arquitectura, pero non o fixen, arrepíntome, non. Porque cando me apetece ler sobre arquitectura, pois ábrome o meu Instagram con todos os meus arquitectos favoritos e teño os edificios máis bonitos do mundo o pé do cañón. Entón, se agora mesmo algo che di, quero facer isto, salta por eso. E despois outra idea que se me está vindo á cabeza é que sempre hai posibilidade de conectar. Por exemplo, a min outra cousa que me apasionou é que era escribir. Eu escribía moitísimo, encantame a literatura, escribín contos. E agora estou me dando conta que a maneira de vender a miña ciencia, de vender o meu proxecto, tivo moitísimo que ver no éxito desa publicación. Ainda me sorprende agora cando me din, Sara, que brillas cando falas. Pues mira, pues brillar, ni joyas ni nada. Eu penso que é algo que simplemente gústame comunicar. E penso que iso que se combinou a miña capacidade narrativa coa miña capacidade científica, e iso non quere decir que por facer bioloxía deixase de escribir. Sigo escribindo. Por exemplo, cales son as túas dúas pasións máis grandes? Dos? Bueno, é para facermo máis fácil a min, sí. Que senón vas me poñer moi difícil. Informática e economía. Vale. E por que non facer estudiar unha delas, pero despois, cando vayas a realizarte profesionalmente, unha vez que estés formado, non combinalas? Mira ti que non hai posibilidades de facer economía aplicada a informática ou viceversa. Pois é un exemplo moi fácil. Sí. Así que non... O sea, ese exemplo tens que añadir matemáticas, física e bioloxía. Pero que esas son materias complementarias que vas a ter que estudar igualmente. Facer economía non quere decir estudiar solamente números e fórmulas de crecimento ou decrecemento. Implica saber a que vas a aplicar esas fórmulas. Ese saber está na bioloxía, por exemplo, está na dinámica de población. Si non sabes eso, non podes aplicar as fórmulas. Pero vai a ser inherente o teu crecemento, entón non lle des máis importancia que eso. Moitos tímidos. Que vos fixo escoller o bacharelato internacional, os que estades no internacional? Non vos estaredes arrepentindo. Bueno, digo internacional como esta outra versión que estén, que esta non a conocía, pero bueno, son programas especiales. Son programas especiales. Puxeron vos ali por, dixeron, ti, venga, pum. Eu que ti eres un alumno excelente para medicina, pum. No. Tuvestedes que decir, venga, si danme un pum, pero eu tamén vou para diante. En eso. Por qué? A ver, dixe falaches moito. Venga, outro. Por aquí, por este lado. Por que escolles?
foi un pouco máis por impulso que outra cousa, pero agora estou contenta. Ves, unha decisión impulsiva, pero detrás dos impulsos suele haber razóns inconscientes, subconscientes, sí, que te levan a eso. A ti seguramente te gusta algo máis que estudiar, ¿verdad? Que cando estudias que disfrutas. E que non te preocupas solo por memorizar, que te preocupas por que realmente sí, que hai algo máis detrás dos libros, ¿no? E detrás dos apuntes. Pois eso é un pouco tamén a curiosidade que leva a certas personas a preocuparse por investigar. Entón, pois todos os que estades aquí e tedes esa motivación, que non pensedes que por estar en este bacharelato simplemente so desos especiais do instituto, que simplemente o mellor é unha nota de que sodes persoas que necesitades unha educación lixeiramente diferente, que non é máis difícil, simplemente é unha maneira diferente e que non estamos acostumbrados a ela. Entón, ides a ter menos axuda desde o exterior, probablemente, e por eso vos resulta máis difícil, e por eso, o mellor, sentides máis presión, pero para nada é así. Para nada é así. Este tipo de dinámicas, dende o meu punto de vista, ahora que o vexo dende fora, son moitísimo máis fáciles si sabedes aplicalas ben e si sabedes disfrutalas ben. Entonces non intentedes facer o que os outros alumnos van a facer, porque funciona diferente. Eu ainda me acordo dos exámenes de Paco. Non digas eso, que son famosos no pasillo. Que? Teño aquí alumnos que mi madre. Que é lo que fan? Vai haber preguntas de Paco. Aquí non cuéntaselo. Con alegría. ¿Por qué estás en el rey? Ah, pues en el rey. ¿Que ya vas en segundo? Venga. Pues no sé, a ver. Me habían hablado muy bien del BI, del método que tiene, pues por ejemplo, que en química o en biología, que no es tanta teoría, sino que también lo ves aplicado a la práctica, que no te tienes que estudiar las cosas porque sí, sino que te explicas de dónde viene todo. Entonces eso pues como que me atrajo más que simplemente estudiar y aprenderse las cosas porque sí. Efectivamente, pois un pouco na liña no que estaba dicindo, é unha dinámica de estudo moi diferente, e aínda que agora os tempos están cambiando moito, aínda hai moitos preconceptos na sociedade que non che permiten facer eso, que chegas a casa, estudiaches 5 horas? Non necesitas estudiar 5 horas, necesitas 5 horas de ler, de disfrutar, para poder o día seguinte formular un proxecto, desarrollalo, explicalo e non copiar o que os outros che dixeron. E ese proceso de crecemento interno, e aproveitadeo agora, porque é un momento no que tedes que facelo. E aproveitade non solamente as materias como cousas individuais, senón como todo en conxunto, o arte. Eu teño uns debuxos que me fixo a miña irmá Rebeca na clase de Pedro, que a isto estiveron de ser a portada de Science, a isto, porque todo contribuye. Eu penso que esta maneira, o sea, a visualización artística tamén vos vai axudar moito para ter ideas, para motivarvos, simplemente para relaxarvos. Eu teño ao lado do meu sofá, teño sempre un lenzo. E a veces simplemente collo unha pintura e fago así. E ao cabo de algúns de meses ou tal, vexo que hai algo. Entón, empezo a colorear, e cada día coloreo un pouco. Pois non podedes imaginarvos a cantidad de ideas que nacen simplemente de facer eso tan espontáneo e tan que parece tonto. E son dous minutos, decir, venga, colle este, estou cansada, colle este lápiz e fai así, pum, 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 pum. Pois moitísimas ideas da ciencia viñeron gracias a eso, porque ves dibuxos no que fixeches. E non é que os vexas, é que realmente xa estabas pensando neles, pero simplemente a visualización fai que se clarifiquen.
Así que aproveitad de toda esta interdisciplinaridad. Sí. Nos temos que... Bueno, sí, que cortar. Sí, porque acaba de ser... Bueno, moitas grazas, Sara. Como vedes, é unha caixa de paixón e de creatividade. E recordad o que dixo, loitade sempre polos vosos soños e poñedelle esforzo, pero tamén paixón, non? Sí. Porque, e buscar o vosso sitio e para onde esteades moi contentos, que é o que fixo sempre, non? Buscar, sí, o seu sitio e para estar contento consigo. Sí. Así que, moitísimas gracias, Sara, por estar aquí hoxe. No, gracias moi.